Medio cento de exemplares chegados de todas partes de Galicia participaron na Feira Cabalar celebrada este domingo en Padrón no marco das festas da Pascua. Xunto coa exposición de maquinaria agrícola, volveu ser o atractivo principal destas celebracións que atraeron ata a vila a milleiros de persoas. Desde fai varios meses estamos ca organización das festas da Pascua. Entre os eventos que temos, como podedes ver, a Feira Cabalar hoxe que está repleta de xente, o tempo está aguantando. E, bueno, parece ser que está sendo un éxito. Nós temos cabalos, o que pasa que non os traemos a expoñer ni nada, solamente viñamos así a ver un pouquiño como vai todo aquí na feira, e así ver outro tipo de cabalos tamén. Por mirar un pouco a ganadería que hai, para ver que bichería trouxeron, para mirar a ver no concurso os animales que como se moven, por si entra algún polo ollo, poder preguntarlle canto costan. Ademais das exhibicións de doma, desenvolveuse o concurso morfolóxico que repartiu máis de 3.000 euros en premios. A pesar da chuvia caída dende primeiras horas da mañá, o tempo deu unha tregua pola tarde, permitindo aos asistentes gozar das atraccións e actuacións musicais que amenizaron esta xornada festiva.